E o Bloque Nacionalista Galego da Costa da Morte urxe a que se rematen as obras do servizo de oncohematoloxía do Hospital Comarcal para poñelo a funcionar no mes de novembro. Escoitamos a Óscar Insua. Desde o BNG estamos xa fartos das mentiras e dos incumplimentos das promesas que fai a Xunta de Galiza e o Partido Popular que a goberna. Neste caso é a respecto do servicio de oncohematoloxía que se iban plantar despois do verán no Hospital Comarcal. Para entendernos, bueno, pois que os veciños e as veciñas ese servizo que van a ter para ter que evitar desplazarse a Coruña ou Santiago para levar os tratamentos de quimioterapia, non? Que xa son duros de por sí como para ter que andar para arriba e para baixo. Pois ben, nos en maio deste ano nunha comisión trouxemos ao director xeral para que responder as preguntas que lle estaban facendo e daquela eles dixeron que iban a facer as obras no verán para evitar saturación nos servizos, non? E que a volta do verán que iban a estar en servizo. O tema é que chegamos a setiembre e sigue sin estar en servizo. Estamos en outubro e siguen obras. Non se está sin dotar de equipamento. Non se sabe que personal vai a ir a dar ese servizo.